vamos a empezar cos actos das festas do último día, por lo tanto, xa o corpo está bastante cansado dunha semana de tantos acontecimentos, e vamos a empezar coa actuación do grupo de Vento Mareiro, donde vamos a ver o seu baile, pero tamén vamos a escoitalas coas súas cancións. E a continuación temos a actuación de Nadia, e logo remataremos co sorteo do premio das festas. Así que, boas tardes a todos, benvidos, e espero que o pasen ben.